Que tal? Moi boas tardes. A partir do xe mesmo, todas as galiñas teñen que quedar confinadas. A medida para loitar contra a gripe aviaria xa era obrigatoria nas zonas de especial risco, pero agora esténdese a todas as granxas e a todos os galiñeiros domésticos. Venga! A partir de hoxe xa quedades confinadas! Venga! Aquí en Galicia temos máis de 153.000 galiñeiros de autoconsumo e dúcias de granxas profesionais que xa non poden ter os animais a ceo aberto. Como mínimo, hai que poñer redes que lles impidan ás aves silvestres ter contacto coas galiñas, cos polos ou cos patos. Afecta a todas las explotaciones industriales, pero también al autoconsumo e incluso a la producción ecológica. Se vostede é pasaxeiro habitual de tren e sofre os atrasos, estea ben atento. O Congreso acaba de aprobar indemnizacións para os usuarios que padecen as demoras. Devolverase o prezo do billete se o atraso é de máis de media hora e a metade a partir dos 15 minutos. Votaron a favor da medida PP, Junts e Vox. Hai 10 anos, en París, a noite tinguíase de sangue a causa dos atentados xihadistas máis graves de Europa. Os terroristas atacaban ao mesmo tempo varios puntos da cidade, a Sala Bataclan, onde milleiros de persoas asistían a un concerto, os arredores do Estadio de Francia, onde xogaba a selección, e varios restaurantes onde a xente ceaba tranquilamente nas terrazas. Morreron 132 persoas. Facer fotocopías de traballos ou apuntes en lugares como este foi en tempos prácticamente unha relixión. Coa chegada ao mundo digital e o retroceso do papel, copisterías como esta tiveron que reinventarse e ofrecer novos produtos e servizos. Aquí pode imprimirse prácticamente de todo. Seguro que moitos de vostedes teñen gravadas a lume na memoria estas cantarelas. Scanextric. Anuncios como este se inspiraron as cartas aos reis de toda unha xeración de nenos e xa de adultos. Algúns están dispostos a pagar moitos cartos por recuperar aqueles xoguetes. Verémolo aquí neste Telexornal Mediodía. Os dous equipos de fútbol galegos en categoría profesional estaban moi pendentes da enfermería e hai boas noticias. Yeremai vai chegar a punto para defender o posto do ascenso directo do Depor este domingo en Córdoba. E o Celta recupera a Biliot despois dun mes varado por lesionarse coa sub-21 de Suecia. No tempo non temos cambios, segue chovendo con avisos nas provincias de Ourense, da Coruña, de Pontevedra. Na montaña o vento sopra forte e as temperaturas van baixar. O temor pola gripe aviaria en España agrávase 3 días despois de ampliar as medidas de confinamento de galiñas. O Ministerio de Agricultura ordena agora pechar as aves de cría en todas as granxas do país, tanto as explotacións profesionais como as de autoconsumo. Nunca antes se tomara unha medida deste tipo para todo o territorio nacional. María Cheda, que sabemos? Pois sabemos que o ministro de Agricultura, Marta Darriba, explicou que non só afecta ás explotacións industriais, tamén as de autoconsumo e as ecolóxicas. Por que? Porque este problema basicamente ven dado pola migración das aves de países moito máis contaminados de Europa que chegan ata o noso país. Podería significar isto que España quedara sin ovos? Ben, sostén Luís Planas que non, porque producimos un 120% máis do que consumimos. Malia isto, hai varias entidades que esta mesma mañá xa pediron un IBE cero pros ovos, recentemente tan encarecidos, pero o goberno polo de agora desbota esta posibilidade, unha medida, a do confinamento das galiñas que ven para quedarse polo de agora sine die. O confinamento afectaba ata agora a 1.200 concellos, 40 en Galicia. Dende hoxe o goberno amplía esa medida a todo o país. Todas as aves de curral deben estar baixo teito, incluídas as explotacións ecolóxicas e as de autoconsumo. Además del confinamiento, lo que se determina es evitar el contacto tanto con los comederos como bebederos de estas instalaciones para evitar que las aves silvestres efectivamente sean un factor, un vector de contacto.
Unha vez confinadas as aves, os expertos recomendan outra serie de medidas. Evitar o contacto cos animais mortos. Nese caso, hai que chamar ao 112. Tamén insisten no control da auga. Dar sempre, rellenar nas casas os bebedeiros con agua de uso doméstica que está, por suposto, tratada. O obxectivo é evitar contagio con esas aves silvestres que se atopan na fase de migración cara ao sur. Dende xullo houbo en España 14 focos de gripe aviaria en explotacións avícolas, a metade en Castela e León. A situación en Galicia está, polo de agora, controlada. Es un modelo que no tiene altísimos riesgos como pueden ser otras zonas centro de Castilla y León o Castilla-La Mancha, incluso Aragón, que son macroexplotaciones demasiado cercanas. Aquí no ocurre eso. A gripe aviaria vai durar 3 semanas, explica o epidemiólogo Juan José Badiola. Di que é un virus perigoso para as aves, pero non para as persoas. Ha habido casos, ha habido algún caso, pero excepcional. No que sí vai repercutir esta situación, sinalan dende a OCU, é no prezo dos ovos. A medida que se han extendido este tipo de medidas, en los próximos meses los precios de los huevos sigan altos e incluso todavía puedan subir más. En Galicia hai máis de 3 millóns de galiñas. Só de autoconsumo temos máis de 153.000 galiñeiros que xa están tomando medidas, Xoel. Sí, Marta, vémolo en milleiros deses galiñeiros repartidos por todo o rural da nosa comunidade, os que tamén lles afecta esta prohibición que a comezos desta semana se limitaba a 40 concellos e que agora se estende a todo o territorio nacional. Por iso, dende hoxe, dende este xoves, as galiñas en Galicia van ter que permanecer así, pechadas, confinadas, para evitar o seu posible contacto con esas aves silvestres posiblemente portadoras da enfermidade. Ademais, a Orde de Agricultura, Pesca e Alimentación inclúe tamén unha mención a que a auga que se suministra a estes animais debe provir de depósitos que non estean en contacto con esas aves silvestres, como este caso, por exemplo, dentro dos propios galiñeiros. Dende o mes de xullo en toda Europa detectáronse uns 180 casos en granxas avícolas, 14 deles en España, e ningún polo momento en Galicia, malia que na nosa comunidade si se detectaron casos de aves silvestres contaxadas por esa enfermidade. Por iso, dende Medio Rural, lembran a importancia de acudir aos servizos veterinarios oficiais no caso de dúbidas e comunicar eses casos. A este veciño de Castro de Beiro, que ten 14 pitas pro autoconsumo de ovos, a obriga de confinar as aves de curral dende hoxe en todos os concellos galegos pillouno por sorpresa coas galiñas na leira. Botoas para que coman un pouco de terra, porque para a moelle e para todo valle moito millor, para a digestión. Pero claro, non me enterei que salir hoxe do boi. Dende hoxe ten que pechalas no galiñeiro. Estamos, a partir de hoy xa quedan confinadas. Ou podería cubrir a zona exterior cunha tea paxareira, como xa fixeron en moitos casos. E tempo que as tiña xa adaptadas de forma que non me entrara ningún animal da calle. Nin paxaros, nin águilas, nin nada. A colocación destas mallas evita o contacto das pitas coas aves silvestres que poidan ter gripe aviaria. E por isto que nas ferreterías do país estes días non dan abasto. Tanta alarma social que hai, pues terei que tapar. Hai que tapar para que non te pase. A ver se tes algo por aí que me podes ensinar. Sí, teño tapado de lado, pero por arriba non lle teño tapado. Entonces, pois viñen aquí á ferretería e levar un par de rollos para taparlle por arriba, para dentro do que cabe previr que non se infecte o galiñeiro. Nos comercializamos varios tipos, hai unha que é un poquinho máis sinxela, que ven como trenzada, e depois hai outra que é soldada, e o que se está levando para isto. Ten que ser como dunha moeda de 20 céntimos aproximadamente para que non entre un páxaro pequeno. E de feito hai algún proveedor por aí que sí que xa están empezando a escasear o tema. En Galicia hai 3,5 millóns de pitas, de momento sen ningún foco de gripe aviaria, pero o incumprimento desta medida preventiva supón sancións. Moita atención se son vostedes usuarios do tren, porque Renfe vai ter que indemnizar os pasaxeiros que sofran uns atrasos. Serán esas indemnizacións da metade do prezo do billete cando a demora é superior aos 15 minutos. E será unha indemnización do 100% do importe íntegro do billete se ese atraso é de máis de media hora. A medida aprobouse esta mañá no Congreso a través dunha emenda á Lei de Mobilidade que saiu adiante cos votos de PP, Junts e Vox. O Congreso dá luz verde á nova Lei de Mobilidade Sostible, unha exixencia da Unión Europea para unha nova entrega de 10.000 millóns de euros de fondos europeos. Faino despois de incorporar as emendas do Senado, entre elas a recuperación das indemnizacións por atrasos na alta velocidade, introducida polo Partido Popular. La puntualidad, señores, también es un derecho
Durante estos 2 años con el señor Puente al frente del Ministerio, la movilidad ha sido un caos. Han presentado una enmienda para castigar a Renfe, la operadora pública, obligándola a pagar indemnizaciones por retrasos que no exigen a los operadores privados. A emenda saiu adiante cos votos de Junts, que advirte o Goberno. Els catalans que paguin i callin. I nosaltres per aquí no passarem. No ens farem còmplices d'aquesta situació. I, per tant, la prioritat, si realment volem parlar en sèrio de la millora del transport públic i de la mobilitat sostenible, hauria de ser que aquests serveis funcionin. Con todo, Junts decidiu absterse finalmente na votación para frear o calendario de peche das centrais nucleares. O Goberno recoñece as dificultades da legislatura. Una legislatura compleja, tiene las dificultades que las conoce todo el mundo, pero seguimos avanzando en pos del interés general y del sentido común. E din que seguirán paso a paso avanzando na legislatura. Está a piques de rematar o xuízo contra o fiscal xeral do Estado. A falta das conclusións da defensa foi a Fiscalía quen saíu na súa defensa. O abogado de González Amador sostén que a filtración lle permitiu ao Goberno crear un relato de delincuente confeso ao seu defendido. Para as acusacións non hai dúbidas. Segundo o abogado de González Amador, quedou demostrado que o fiscal prevaricou e filtrou mail cos datos reservados a Cadena SER. Son secretos de un particular que se revelan a la cadena SER como estrategia para sellar institucionalmente por el Ministerio Fiscal el relato de confesión y culpabilidad buscando una cobertura legal, aunque mal diseñada desde el origen. Esa cobertura legal consistiría en filtrar primeiro a información aos medios e así logo ter argumentos para enviar esta nota de prensa. Y el que esté en los medios no elimina el deber de reserva y de sigilo. E todo isto, din, permitiulle ao Goberno construir un relato político de delincuente confeso. Ese relato de confesión y culpabilidad destrozan la presunción de inocencia y la defensa. As acusacións desacreditaron as testemuñas de algúns xornalistas por falta de credibilidade. Son testemuñas claves para a defensa e a Fiscalía. Esta exigencia de que se le enviaran los correos venía determinado porque el Diario del Mundo había ofrecido una noticia, había publicado una noticia referida a que la Fiscalía había ofrecido un pacto de conformidad al señor González Amador y que esta noticia no era cierta, que la nota de prensa publicada por la Fiscalía no era ilícita, puesto que todos los elementos que contenía la misma eran ya objeto de público conocimiento cuando fue publicada. O fiscal xeral do Estado enfróntase a penas de prisión de entre 3 e 6 anos e ata 12 anos de inhabilitación ou suspensión como fiscal por delitos de revelación de segredos e prevaricación. O Goberno dá o primeiro paso para poder elaborar os presupostos do Estado, aínda que vai ter moi difícil poder aprobalos. O luns vai informar as comunidades da senda de estabilidade. Chega tarde, porque nós o vindeiro luns xa estaremos no pleno aprobando os orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia para o vindeiro ano 26. O que esperamos é que presenten uns obxectivos que estén afeitos ás necesidades das comunidades autónomas e que dunha vez regulen correctamente a normativa de estabilidade orzamentaria. E a Xustiza Europea ditamina que a amnistía que pactou Sánchez con Puigdemont a cambio da súa investidura vulnera leis da Unión, pero non afecta aos intereses económicos de Bruxelas. Que implica isto, María? O ditame do abogado xeral do Tribunal Superior de Xustiza de Luxemburgo avala a aplicación da amnistía a Puigdemont por malversación. Conclúe que os cartos que se utilizaron no referendo do 1 de outubro non afectaron os intereses financeiros da Unión. Tamén engade que non vai contra a normativa antiterrorista comunitaria que fosen amnistiados os CDRs e os comités que alentaban os disturbios nas rúas durante o proceso. Con todo, o abogado xeral sí que observa que a lei da amnistía puido vulnerar certas cuestións, como dar só 2 meses de prazo para averiguar se os cartos afectaban os intereses europeos. Este ditame do abogado xeral non é vinculante, polo que hai que agardar a sentenza definitiva do Tribunal Máximo Europeo. Estados Unidos vai poder denegar o visado para entrar no país a xente obesa, con cancro ou con diabetes. O secretario de Estado estadounidense, Marco Rubio, deu a orde a consulados e embaixadas para que estas patoloxías sexan motivo de vetar a entrada no país. A orde recolle varias patoloxías crónicas que van ser motivo para denegar os visados.
Precisamente nos Estados Unidos respiran aliviados porque rematou o peche do goberno máis longo da historia. 43 días despois, Trump asina a lei que abre a billa dos cartos públicos. Estaba pechada dende 1 de outubro porque non había un acordo entre demócratas e republicanos. Os funcionarios xa van volver traballar, pero ollo, o documento só garante o funcionamento das axencias federais ata o 30 de xaneiro. A partir de febreiro podería haber un novo bloqueo. En España estamos moi pendentes de como se concreten as axudas para potenciar as enerxías renovables que anuncia o Goberno. Van mobilizar 2.000 millóns de euros ata finais de ano. Damos un paso más con el lanzamiento de este paquete, unas actuaciones que tienen una envolvente aproximada de 2.000 millones de euros de inversión en tecnologías de descarbonización, en apuesta por la competitividad, un paquete que queremos lanzar antes de final de año. Es ambicioso, son muchas convocatorias, pero creemos que es importante volver a generar un estímulo y una atracción. Na reducción das emisións xogan un papel moi relevante os coches eléctricos cada vez máis presentes. No caso dos camións, o ritmo de implantación está sendo máis lento. Só o 1% dos que se venden son eléctricos. Faltan puntos de recarga adaptados aos vehículos pesados. Galicia traballa xa nun supercargador que recarga o camión en 20 minutos. Propoñen unha demostración no Porriño, pero é un acto restrinxido, cousas do segredo industrial. Só temos estas imaxes e a promesa de que nun cuarto de hora esa furgoneta pode volver rodar. Un vehículo particular de alta gama lo podemos cargar ahora mismo en unos 15 minutos, igual que podemos cargar un vehículo de transporte. En 15 minutos, una carga rápida de 300-400 kilovatios es capaz de cargar una batería al 90-100%. É unha tecnoloxía cara, pensada sobre todo para o sector do transporte. O obxectivo europeo é que en 5 anos os camións reduzan as emisións un 45%. Para camións, pequenos vehículos industriais, incluso pode ser para embarcacións. Xa temos algúns instalados en algún porto español. Volvendo á terra, Galicia é a comunidade autónoma con menos puntos de recarga por cada 1000 kilómetros. A Xunta di que haberá novas axudas para instalar equipos. Nós tamén temos as nosas propias axudas, agora mesmo non podemos comentar, pero xa están planificadas na folla de ruta para o ano 2026, e nese sentido nós tamén imos a incentivar todo o que é a mobilidade eficiente a través de diversas convocatorias de axudas. Ademais, a Xunta reclama ao Goberno Central un novo plan de axudas pro vehículo eléctrico con cartos para puntos de recarga. E en Francia ensayan un sistema para que os coches eléctricos carguen mentres circulan, sen ter que utilizar cables. Por agora é un proxecto piloto de só 1,5 km na autoestrada A10, preto de París, pero os resultados están sendo prometedores. Os vehículos cargan de xeito instantáneo máis de 300 kilovatios, o que na práctica dá para circular máis de 500 kilómetros. Por certo que facer a viaxe entre Santiago e a Estrada en 15 minutos está cada vez máis cerca. As obras da autovía A59 sen peaxe avanzan. As máquinas están traballando xa no propio Concello da Estrada, Ester. Cando están para rematar este treito entre a Ramallosa e Pontevea, arrancan as obras do seguinte, o que unirá Pontevea co Rollo, xusto o carón do polígono da Estrada. Será un trazado duns 4 kilómetros a executar en 36 meses, así que a previsión é que para finais de 2028 Santiago e a Estrada poidan quedar conectados nunha viaxe que pode levar cousa de 15 minutos. Aquí todos de acordo, a Administración, veciños e empresarios coinciden en que a autovía vai ser un revulsivo para atraer man de obra, poboación, novas empresas ata a Estrada e que, ademais, gañarán en seguridade viaria. A cantidade de agua caída ao longo de todos estes días ten en alerta varios ríos en toda a nosa comunidade. Este río de Miñor, aquí en Gondomar, onte rebordaba nesta afluencia co río Zamás. Continúa activo ese plan inungal polo perigo en varios ríos de toda Galicia. Nuns minutos, todos os detalles da situación. Hai resposta do presidente da Xunta ás críticas que fixo Pedro Sánchez no Congreso aos servizos públicos galegos. Alfonso Rueda lamenta que use a nosa comunidade para desviar a atención. Probablemente o presidente do Goberno se ve nunha situación moi complicada, con moitísimos problemas dos que non quere falar, e para iso o que fai é desviar a atención falando dos demais. Eu que pediría que falara con un pouco de rigor, por lo menos, e que se fala de Galicia, fale con datos, e con datos que sexan certos. O que dixo, por exemplo, onte
respecto ao recorte de dependencia é absolutamente o contrario. A Xunta de Galicia está poñendo cantidades a maiores das que corresponderían porque o Goberno central, é dicir, o Goberno do señor Sánchez, cada vez débelle máis a Galicia en materia de dependencia. O alcalde das Pontes asegura que Ence mantén o proxecto da planta de biofibras nesa localidade e desvincúlao do expediente laboral aberto na fábrica de Pontevedra. Vai axustar a súa plantilla con presubilación, se vai ser incentivada, non son despidos, non? Por tanto, non é o mesmo que despedir traballadores. En segundo lugar, está falado coa propia presidencia da compañía, non? Esa mesma semana, de que o proxecto das Pontes sigue para diante. Esperamos que este mesmo ano a Xunta de Galicia, en Consello da Xunta, autorice definitivamente o proxecto e poda ser unha realidade no 2026. Entre os traballadores de Ence en Pontevedra consideran unha traizón o despedimento de 39 traballadores na súa planta en a de Navia, en Asturias. Non pode tratar igual a Navia que a Pontevedra polo histórico de Pontevedra, polo que se comprometeron os traballadores e as traballadoras de Pontevedra cando viñan maldadas para Ence. Aquí hai unha ausencia de compromiso por parte de Ence con esas inversións. Nos engañaron. Mañá remata o prazo para avaliar os riscos laborais das empregadas do fogar. E todos os que queren facelo atópanse con isto que ven. A web está colgada continuamente, é imposible facelo trámite. Se non o conseguen entre hoxe e mañá, o sábado, xa poden multalos, e ollo, porque a sanción pode ser de ata 49.000 euros. Hoxe cúmprense 23 anos da primeira alerta do Prestige. O 13 de novembro de 2002, o petroleiro navegaba 28 millas de Fisterra con 77.000 toneladas de fuel cando lanzou a alerta ao detectar unha profunda fenda no casco. 6 días despois partiu en dous e acabou derramando 63.000 toneladas de combustible que contaminaron ata 2.000 kilómetros de costa entre España, Francia e Portugal. E outro aniversario, porque hoxe se cumpren 10 anos dun dos atentados xihadistas máis graves en Europa. Foi o da Sala Bataclan, en París, un dos peores ataques en Francia dende a Segunda Guerra Mundial. Morreron 132 persoas. No Estadio de Francia xogábase un amigable entre a selección gala e a alemá. Ás 9:16. Oíase un estoupido, o primeiro de 3. Tres terroristas inmoláronse nas inmediacións do estadio. Un acto de guerra. Ao mesmo tempo o caos desatábase no centro. Outro comando tiroteaba 6 terrazas, 39 mortos. Pero o peor da noite ainda estaba por chegar. Ás 10:15 entran na Sala Bataclan 3 homes armados con fusís e cintos explosivos e comezan a disparar á multitude. 90 persoas morreron en cuestión de minutos. 10 anos despois, os superviventes non conseguiron superar o trauma. El dolor sigue, el estrés postraumático sigue tamén. De feito, 2 das vítimas acabaron suicidándose, forman parte do reconto oficial, 132 falecidos e máis de 400 feridos. O Estado Islámico axiña reclamou a autoría do atentado. 8 dos terroristas faleceron aquela noite, só sobreviviu un. Arrestárono 4 meses despois en Bruxelas e cumpre cadea perpetua en Francia. Hoxe hai actos de homenaxe ás vítimas. Os edificios máis emblemáticos de París ilumináronse esta noite coas cores da bandeira para dicir que Francia non esquece ese 13 de novembro de 2015. De volta a España, o incendio dun piso en Baracaldo, no País Vasco, deixa 4 feridos e auténticas escenas de pánico. Un dos feridos é un home de 48 anos que se lanzou pola fiestra escapando do lume. Está grave no hospital. Os bombeiros sufocaron as lapas antes de que se estendesen a outras vivendas. E atención ao suceso impactante desta mañá en Ferrol, no barrio de Caranza. Un enfrontamento entre 2 homes deixou un ferido leve, pero puido ter consecuencias moito peores. Pois aí o teñen, fai soar a motoserra para chamar a atención do outro, o segundo armase cun raño,
e co que parece un coitelo. Os dous homes intercambiaron ameazas e por momentos parecía que a situación podía acabar nunha pelexa. Logo dese tira e afrouxa, o home que levaba a motoserra marchou do lugar. Parece que a liorta se saldou cun ferido leve e polo menos unha persoa detida. As forzas de seguridade teñen que dedicar cada vez máis esforzos a loitar contra os ciberdelincuentes. Os delitos cometidos a través das novas tecnoloxías supoñen xa 1 de cada 4 do total na nosa comunidade. Son datos da Delegación do Goberno en Galicia. Con respecto a outro tipo de delitos, os da violencia machista, o último erro nas pulseiras antimaltrato axita a política galega. O Partido Popular reclama información ao Goberno sobre as mulleres afectadas e pide o cesamento da ministra de Igualdade. Onde están eses colectivos feministas tan próximos ao socialismo e ao nacionalismo galego, tan fieros cando se trata de criticar erros do goberno galego e agora tan calados ante estes alarmantes fallos? A chuvia está complicando o tráfico e esta mañá foi caótica na autovía das Rías Baixas con 3 accidentes en cadea, 2 deles múltiples á altura de Toén. O balance, 2 condutores feridos e retencións kilométricas. Son as retencións que se rexistraban a primeira hora da mañá na autovía das Rías Baixas en sentido Ourense, pouco antes do túnel da Longos. O motivo, varios sinistros. O primeiro acontecía contra as 7:30 da mañá. Foron 3 sinistros entre o quilómetro 236 e o quilómetro 237 da 52. O primeiro consistiu nunha saída de vía, e o segundo consistiu nun accidente múltiple entre un camión, unha furgoneta e varios turismos. Accidente múltiple no que se viron implicados 7 vehículos, entre eles esta furgoneta que levou por diante varios turismos. Un accidente justo un poco más adelante, me dice, están frenando todos de golpe, y yo, es que no me está frenando el furgón, Y nada, frenaba, y lo que intenté fue hacer es meterme por el medio de los coches para intentar llevarme los menos coches posibles. O sea, intentar como zigzaguear hasta que vimos que no, y vimos un camión y dije, intento frenar aquí. Os equipos de emerxencias que se dirixían xa ao primeiro sinistro, unha saída de vía cun ferido en principio leve, acabaron actuando nesta colisión múltiple. Si houve o coche que houve que escarcelalo, que foi o que saleu peor parado, bueno, houve 7 coches implicados. Pouco despois, nas propias retencións, rexistrábase outro choque entre 2 turismos e unha furgoneta, pero sen feridos. É bastante retención, entonces houve que desviar tanto pola G53 como pola 120. E o que sí queremos recordar desde a Dirección General de Tráfico é que cando as circunstancias meteorológicas sean adversas, de que por favor teña moita prudencia ao volante. Contra as 10:30 normalizábase a circulación na zona. Noutro accidente de tráfico múltiple en Culleredo morreu un home de 37 anos. Aínda non está claro como foi, pero parece que o coche da vítima bateu contra outro turismo e despois alcanzounos un camión. Emborcado na cuneta, así quedou o vehículo que conducía o falecido de 37 anos por esta estrada, a AC 523 que une Cerceda con Ledoño. No outro turismo implicado no accidente viaxaba unha muller que resultou ferida. Ambos os dous tiveron que ser escarcerados polos bombeiros de Arteixo. A las 6:10 de la tarde recibimos una llamada en el parque conforme ha habido un accidente con personas atrapadas. Lo que vemos a nuestra llegada es que hay 2 turismos implicados y un camión rígido. Uno de los turismos está en la cuneta con las ruedas para arriba, volcado, donde posteriormente comprobamos que hay una víctima fallecida, y el otro turismo está lateralmente empotrado contra el frontal del camión, donde hay una mujer que está atrapada, consciente pero atrapada. O condutor do camión saiu ileso. Polo momento non se coñecen con exactitude as causas deste accidente mortal. No tenemos claras las causas, pero parece ser que el fallecido subía con el coche y al salir de la curva ya salió dando algún bandazo, debió perder el control, chocó contra el segundo vehículo, un Golf, y posteriormente el camión arrolló a los coches. Agora, a Garda Civil de Tráfico traballa para esclarecer como aconteceu este accidente que mantivo a circulación interrompida durante un par de horas, provocando retencións. A forza coa que cae hoxe a auga impresiona nesta fervenza do Ézaro, en Dumbría. A chuvia que caeu estes días encheu en Coro de Santa Uxía e abriron as comportas. Este é o resultado, un río Xallas que descarga chorros con toda a súa potencia directamente no mar. O aumento do caudal convértese nun espectáculo no caso do Xallas, pero noutras zonas hai preocupación polos efectos das enchentes. Arestora, o risco máis alto está no río Lérez en Pontevedra e no Miñor en Gondomar. Demetrio.
Sí, unha situación que se foi calmando nas últimas horas. Sí, é verdade que este río Miñor aquí na altura de Gondomar, xusto onde se une co río Zamáns, onte rebordou por completo debido á cantidad de agua caída ao longo destas últimas xornadas, pero dende as 10 da mañá de hoxe parou de chover e iso notouse tamén no caudal deste río que baixou considerablemente. Con todo, non se pode baixar a garda, xa que continúa activo ese aviso amarelo e van continuar as chuvias ao longo das próximas horas, tanto desta xornada como de mañá venres. Gondomar é un dos concellos da provincia de Pontevedra que continúan en alerta por asulagamentos. Onte xa rebordaba o Miñor nesta zona onde xa están afeitos a ver como a auga entra en establecementos e garaxes e mesmo no mercado. E ademais agora estes anos últimos que chove intensamente varios días que realmente cando sae o río, bueno. Sí, ya se ha inundado 3 veces y bueno, ya tenemos una barrera profesional para no tener que volver a achicar agua. Cuando llueve lo normal, lo que pasa es que el río está sin limpiar y está construido también la zona en una zona que se suele inundar, pero se añade que el embalse del Zamáns tiene apertura automática, depende del concello de Vigo, pero se inunda el concello de Gondomar. En Pontevedra tamén hai temor pola suba do Lérez. En Redondela, malia saír do aviso nas últimas horas, aínda toman precaucións nos 3 ríos, Albedosa, Maceiras e Pexegueiro. Choveu moito, o que deixa a fervenza da Feixa en todo o seu esplendor. A cousa tranquila, porque, como ven, estades a ver, non está chovendo. As choivas non foron tantas que as esperadas, tamén temos que decilo. A marea tamén nos acompañou. No sur da provincia de Pontevedra esta mañá as choivas foron escasas. Inungal advirte para esta tarde por acumulación de choivas ata mañá na provincia de Pontevedra. Non é a única provincia afectada. No interior de Lugo e na Coruña tamén están todos os servizos en garda. O cometido da Policía Local de Negreira nestas horas de aviso por acumulación de chuvias é vixilar en especial a zona do Tambre na Ponte Maceira. Saben do perigoso dos selfies que adoitan facer os turistas e por iso acordoan as zonas máis sensibles ás enchentes, avisando de paso da posibilidade de incrementos inesperados de caudal. Tema de zonas rurais onde hai, por exemplo, paso de peregrinos, como pode ser a Ponte Maceira, que aí sí que fixemos unha corte do paseo, vale? Polo tema de que non haxa ningún tipo de incidencia. As pontes, especialmente as máis pequenas, sobre afluentes e regatos, tamén son zonas sensibles cando se acumulan as precipitacións. Hai árboles que están na beira dos ríos, que están secos e se caen co vento e entonces levan arrastrando e poden tirarnos a ponte. Tomamos medidas preventivas, basicamente para evitar calquer tipo de incidencias para viandantes, como cortes de estradas ou, neste caso, unha ponte que pasa o río Barcala por debaixo e cando hai subidas de nivel, pois asolaga o ponte. Estes días, brigadas de obras ou de xardíns de moitos concellos pequenos empréganse a fondo na prevención, nas zonas de circulación ou de paseo onde adoita haber anegamentos cando chove moito, desprendementos ou outras incidencias que poidan constituir un perigo para as persoas e os bens. Hai 40 anos, unha inmensa avalancha de lama arrasaba a cidade colombiana de Armero. 25.000 persoas morrían nesa catástrofe, pero a nivel global a traxedia quedou asociada para sempre á historia de Omaira Sánchez. A nena sobreviviu durante case 3 días atrapada no barro agardando por un rescate que se fixo imposible. En 1985, a actividade do volcán Nevado del Ruiz estaba derretendo a xiña neve acumulada no cráter e alterando o caudal dos ríos da zona. Fue cuando comenzó la tierra a bujar y temblaba. Vi una nube negra grandísima. Ahí fue cuando todos caímos al suelo. Eso era un horror. A avalancha de lama arrasou a cidade e soterrou de súpeto 25.000 persoas, o 70% da poboación de Armero. Rescatar os sobrevivintes foi todo un reto, ás veces imposible. Evidenciou no ata o límite o caso de Omaira Sánchez. A nena de 12 anos quedara atrapada polas pernas entre os cascallos da súa casa. Aguantou durante 60 horas, cunha inteireza que conmoveu o mundo e converteuse no símbolo da traxedia. 40 anos despois, Armero é unha cidade fantasma, pero os sobrevivintes seguen demandando xustiza. Non só para os que morreron na riada, senón para os supostos desaparecidos.
Desde a Fundación Armando Armero levan anos demandando que se aclaren os procesos de adopción irregular aos que foron destinados moitos dos nenos rescatados, dentro e fora de Colombia. Por ejemplo, en Holanda hay grupos de adoptados grandísimos, en Suecia, y cualquier menor que haya sido adoptado a finales de 1985 o 1986, es posible que sea armero. Mi corazón me dice que ellos están vivos, lo que es tanto la niña y tanto el niño, que algún día nos vamos a encontrar. Cada día faz máis cousas novas que ao mellor non podes facer nunha imprenta, non podes encargar 2 revistas, non podes facer 20 sobres personalizados cada un co seu nome. Que non pasou algunha vez por unha copistería para imprimir un traballo ou sacar unhas fotocopias de urxencia? Pois, aínda que moitos pensen que estes negocios son cousa do pasado, o certo é que seguen moi vivos. Nuria. E que eran lugares, Marta, prácticamente de peregrinación, onde os clientes, moitos deles estudantes, facían cola pacientemente para poder imprimir os seus apuntes e os seus traballos. Hoxe os tempos cambiaron, xa non se tira tanto do papel e copisterías como esta tiveron que reinventarse, ampliar a súa carteira de produtos e servizos. Hoxe ofrecen todo tipo de produtos personalizados onde se pode imprimir prácticamente de todo. Nun tempo en que todo se garda na nube e se comparte por WhatsApp, hai negocios que parecen doutro século, pero seguen moi vivos. Yo es que prefiero esto que mandar la información por internet, porque como siempre te están avisando que no des datos personales, prefiero la fotocopia. Aínda que as fotocopias xa non son o principal reclamo. Cambiou moito o volumen de cousas, porque antes eran máis fotocopias, máis encuadernacións de espirales, eso todo. Ahora pois cambiou un pouco, pero bueno, os estudiantes ainda siguen imprimindo todo, porque agora como é todo digital, pois estudiar tamén todo digital tampouco... Somos estudiantes de arquitectura, entonces es algo que frecuentamos con bastante... Invertimos bastante aquí. Agora os pedidos fanse en liña, as máquinas son máis modernas e o servizo é case inmediato. O papel segue vivo, pero as regras xa son outras. Outro tipo de cousas, regalos máis personalizados, imprimen cousas máis personalizadas, por exemplo, temos chicos de diseño de moda que imprimen con os papeles especiales, xente que quere invitacións de bodas con cartulinas especiales, un tamaño especial. A digitalización obrigou a moitas copisterías a pechar, pero as que souberon adaptarse seguen a ser imprescindibles. Pois unhas adáptanse, outras efectivamente vense obrigadas a pechar. Os alumnos de Arquitectura da Universidade da Coruña piden que non peche a copistería que teñen na súa facultade. Máis cousas, hai 25 anos nacía en Santiago Unirrisco, é unha sociedade de capital risco pioneira en España co obxectivo de converter empresas en coñecemento científico universitario. Actualmente están nas 3 universidades e as principais empresas galegas que colaboraron na creación de máis de 30 firmas danlle sostento. Un exemplo destacado, por exemplo, Galquimia, líder europea na síntese química. Que ademais Unirrisco, que empezou como idea da Universidade de Santiago, agora participan as 3 universidades demostrando que hai cousas que interesan a toda Galicia e no que as 3 universidades poden traballar perfectamente coordinadas. E isto creo que é un exemplo que espero que valga tamén para outras cousas. Yo tenía el mundo de las barriguitas, tenía todo, el armario, las atracciones, todo, completamente todo el mundo de las barriguitas en mi habitación. Y eso sí que me da, ¿ves? Las barriguitas sí que es algo que añoro mucho. Seguro que moitos de vostedes recordan os xoguetes que marcaron a súa infancia. Algúns adultos mesmo están dispostos a pagar moitos cartos por recuperalos. A nostalgia dalles unha segunda vida aos xoguetes antigos. Levántate, que se hace tarde. Hai que peitear canas para lembrarse destes anuncios que mantiñan co nariz pegado ao televisor a toda cativada sempre cando chegaba o Nadal, porque daquela era case a única oportunidade de que entrara un xoguete novo na casa. Agardabas por el todo o ano. Los patines, la bicicleta, el escalestre, bueno, el escalestre, eso era la joya de la corona para Reyes, ¿eh? Os cocheciños que xogábamos polo chao. O primeiro Playmobil, o camión de construcción, cos obreros. Marcoume,
marcoume, sí. A verdade é que sí, porque xoga moitísimo con el. E todos estes recordos afloraron esta mañá en Retromanía, a nova feira que a Área Central organizou para os amantes do coleccionismo de xoguetes, películas e música en formatos que xa de por sí convidan á nostalgia. Qué bonitas, por Dios, con sus trajecitos. Me encanta. Me encanta, yo estoy encantada. Yo vuelvo a la niñez. Cuando llegué aquí, volví a la niñez. Dije yo, ¡ay! A verdade é que está moi guai. Volver un poquinho a recordar todo isto, sabes? E que fagan este tipo de eventos, porque é como se desplazaras un poquinho a tua infancia, eses recordos que parece que quedan moi lesos, pero están aí ao lado. Es nostalgia, es pues eso, el volver a tu niñez, vamos a decir. A la gente le gusta y luego hay mucha gente que pues yo no la podía tener cuando era pequeña porque económicamente en mi casa no se podía y ahora me la compro porque me quiero quitar esa espinita, ¿no? Lembranse de Era Visto, a serie humorística que revolucionou a televisión de Galicia programa tras programa? Pois, despois daquele éxito, chega Era Visto a Choupana, en unha versión actualizada, máis cómica se cabe. Convidámolos a que o comproben esta mesma noite. Hai cousas que non cambian e a vida de Kevin José, en parte, é unha delas. Non vos imaginades como é a miña vida nestes tempos de agora. Agora vive na Choupana, xunto coa súa muller e a súa filla. Feixista! Mulleres con moito carácter. Arreando! Como a súa nai. O karma cobrando o que lle fixo pasar. Iso sí, hai cambios. Son un cabeza de familia serio e responsable. Pero non deixou a tradición de seu pai de ir á taberna a desabafar. Que fixen eu para merecer esta vida? Aínda que agora é un pai de familia, bota de menos algunhas cousas. Eses bocadillos de chourizo con nocela que che facía eu. Non é a vida coa que eu soñaba, pero ten as súas cousas boas, xa me entendedes. E agora temos que darlle as grazas pola súa fidelidade. Onte o Telexornal Mediodía foi o máis visto en Galicia na franxa do mediodía con 16,5% de cota de audiencia. Escolleron esta canle para informarse, pero tamén para entreterse. O Land Rover Diario, na súa terceira entrega, logrou un 14%, superando os seus competidores El Hormiguero e La Revuelta. O programa de Roberto Vilar congregou 195.000 espectadores únicos. Aquí como una casa, ¿eh? Manolo, E agora abrimos fiestra cara ao exterior, paramos nas Rías Baixas. Contolles que seguiremos en aviso, ese vento do sur non vai abandonar ese litoral da provincia de Pontevedra e miramos cara onde se centra esa masa de precipitación durante esta mañá, que na provincia de Ourense e tamén na provincia de Lugo. Ali a precipitación neste momento está a dar arreo. Na provincia de Pontevedra tiveron un descanso igual que na Coruña e agora mesmo está a entrar outra masa de precipitación xa pola Costa da Morte. Este é o panorama que nos agarda durante a tarde con eses avisos de precipitación que continúan, 40 litros en 12 horas e máis 15 litros nunha hora, serían esas bategadas fortes, sobre todo na provincia da Coruña e na provincia de Pontevedra, pero ollo tamén no sur, na provincia de Ourense. Como lles dicía, agora mesmo concentradas esas precipitacións e todo acompañado por refachos fortes, 80 km por hora, nas zonas de montaña. Con máis detalle, en canto rematen os deportes. O sol alcanzou esta noite o pico máximo de actividade cunha gran treboada xeomagnética que volveu deixar imaxes espectaculares de auroras mesmo en latitudes pouco frecuentes, como nos Alpes italianos ou en Australia, onde a aurora non é boreal, senón austral, por darse no hemisferio sur. As treboadas solares non só deixan fermosas imaxes no ceo, tamén poden complicar, por certo, as comunicacións por radio e satélite.
Non só é cousa de Vigo, últimamente adiántase todo relacionado con Nadal en calquera parte do mundo. Así que entran motores en Berlín, paseando por esta especie de bosque de luces invernal. Os visitantes patinan por un sendeiro xeado baixo 600 árbores de Nadal flotantes. Ademais, hai música de distintos ambientes e unha iluminación que segue os seus ritmos. Para coller folgos, o tradicional viño quente con especias. Con Corpo de Nadal, despedímonos. Ata mañá.